tal? Muy buenas tardes y bienvenidos un día más a Espacio Abierto. Hoy nos acompaña Carlos Callón, el candidato de NOS, candidatura galega al Congreso de los Diputados. Carlos Callón, muy buenas tardes. Hola, muy buenas tardes. Bueno, Carlos, uno de los objetivos fundamentales de su formación es el de potenciar los sectores productivos. Vamos a ir por partes, porque aquí en Ferrolterra uno de ellos es el sector naval. Este domingo había una manifestación multitudinaria. ¿Y cómo ven esta cuestión? Pois estamos totalmente de acordo coas reivindicacións que se formularon na rúa. De feito, NOS Candidatura Galega é continuadora do traballo de 20 anos do Bloque Nacionalista Galego e, como sabe toda a xente de Ferrol, o BNG foi sempre constante na reivindicación de que en Galiza poidamos producir e de que o sector naval de Ferrol teña a carga de traballo que lle corresponde. Nos vemos con moita preocupación que terminase o veto de iure, digamos, pero que de facto continue o veto. Temos unhas capacidades competitivas de traballo que despois por decisións políticas non se ven colmadas. Entón, por iso, nós reclamamos esa carga de traballo, que haxa unha xestión territorializada dos centros para que esa competitividade se poña en valor, en fin, sobre todo, que uns gobernos que se preocupen de que os galegos e as galegas e a xente de Ferrol, da comarca de Ferrol en concreto, pois poidan traballar, porque temos sectores productivos que poderían crear moita riqueza e, no entanto, non se permite que se cree. Bueno, de todas maneras, en Ferrol preocupa mucho el tema del naval, pero, por ejemplo, hay otras cuestiones como el tema del comercio, ¿no? El comercio local, que también creo que piensan reactivarlo. Sí, efectivamente, hai unha serie de medidas que propomos para potencialo. Non é lóxico, non é razoável que, por exemplo, unha grande fortuna teña posibilidades legais para evadir o pagamento de impostos de forma legal, non? A través da SICAP, que poden pagar até un 1% de impostos, mentres un comercio de Ferrol paga un 25% de imposto de sociedades. Iso non é lóxico, non? Entón, nós, evidentemente, con esas grandes fortunas entendemos que non deben existir, que deben de eliminarse as SICAP, e co pequeno e mediano comercio, pois unha serie de medidas. Por exemplo, reducir o imposto de sociedades do 25% ao 10%. Para as pequenas e medianas empresas, para as pequenas empresas que teñan menos de 5 traballadores ou traballadoras e que facturen menos de 2 millóns de euros ao ano. Ademais, para os autónomos e autónomas, ten que haber unhas taxas que sexan progresivas, que sexan de acordo cos ingresos e non as de 300 euros ao mes, que independentemente dos ingresos. Son cuestións de pura lógica, ten que haber unha fiscalidade que sexa progresiva, que pague máis quen máis teña e que axude así a reactivar a economía. Mas, de novo, necesitamos para iso gobernos que se preocupen, porque se o Partido Popular non fai medidas como esa, é simplemente porque eles teñen outros intereses, non? Bien, hablamos también del sector agroganadero, sobre todo en Galicia y en la comarca de Ferrolterra hay personas que se dedican a ese sector, que en estos días también pues están manifestándose, ¿no? Por esa línea también vanos. Tamén por esa liña. De feito, como continuades o traballo do BNG, temos de novo que non é só que podamos dir desde NOS Candidatura Galega imos facer isto, imos facer o outro, é que xa temos un traballo detrás e como herdeiros deste traballo podemos dicir é que xa o fixemos. E agora nun contexto no que non hai maiorías absolutas, imos por os problemas de Galiza en riba da mesa, algo que non fan o resto das forzas estatais, e imos polos en límites. Por exemplo, para o noso sector gandeiro, non se pode comprender por que, sendo como é unha potencia, mesmo a nivel europeo, resulta que pagamos, que se cobran en Galiza os prezos máis baixos do leite. Non? Iso non ten ningún sentido. Prezos que non chegan nin tan sequera para garantir a sobrevivencia das explotacións. Entón, en primeiro lugar, que ten que garantir os poderes públicos? Un contrato cuns prezos de referencia que garantan a sobrevivencia e as posibilidades de creación de riqueza. Desde o goberno debes impulsar tamén unha mesa de negociación onde os gandeiros poidan falar de ti a ti co resto do sector e que se elimine esas políticas de extorsión, porque non de outra maneira se pode cualificar a situación que están a padecer. E despois temos que crear valor engadido no país. E é fundamental. Nós temos as condicións para crear riqueza, pero estamos a vivir a vida pobre dun país rico. Vémolo no naval, vémolo no comercio, vémolo no agro, vémolo na pesca. E como se consigue eso? Pois, en primeiro lugar, cun goberno que se preocupe. Se simplemente desde os gobernos, o goberno galego exercese como goberno galego, e, por tanto, se sentase cos sectores afectados, realizase políticas de desenvolvemento, iso significaría un impulso enorme, e se negociase mesmo co goberno español para garantir iso. E se o goberno español exercese como goberno de todo o Estado e non utilizase Galiza como moeda de cambio. Por dous exemplos moi claros. No sector agrogandeiro, non só non reciben respostas positivas, senón que o que escoitan por parte do presidente da Xunta, por parte da conselleira do sector, do medio rural, son mentiras.
chegaron a dicir aínda estes días que o leite non era xa un produto reclamo nos supermercados. Pero en que supermercado compran? En que supermercado compran? Se realmente xa non hai nin que ir dentro do supermercado. Nas follas publicitarias xa vemos que se vende o litro de leite moi por debaixo do que é o prezo de custo. E despois a cuestión, por exemplo, do cerco. Levan os mariñeiros e as mariñeiras do cerco e as súas familias acampados fronte a San Caetano, a sede do goberno galego, desde hai case 2 meses, e, no entanto, nin tan sequera os miraron aos ollos. Que alguén nos explique por que razón o goberno español lle dá tanta cota de pesca a un barco vasco como a 40 barcos galegos. A un barco vasco como a 40 barcos galegos. Non hai ninguna razón obxectiva, económica, para xustificar iso. Son razóns de peso político. E por iso, desde a nosa candidatura galega, somos a única opción política que pode dicir alto e claro: a nós ninguna estrategia de ninguna forza estatal nos vai impedir defender os dereitos dos galegos e das galegas, como ten acontecido con outras forzas. Entonces, os derechos van a estar por encima de todo. Sí, imos estar sempre Galiza por enriba de todo. Nós imos colocar os problemas galegos na axenda. E, de feito, é unha cuestión decisiva para o 20 de decembro, para o día das eleccións. Hai un pack de bipartidismo que antes era a 2, agora bipartidismo ao cadrado, agora bipartidismo a 4. Onde había 2, agora teñen tamén os seus matices, non? Pero teledirixidos. Fronte a eses que non falan nunca dos problemas galegos, hai unha alternativa diferente, que anima a pensar diferente. ¿Qué diferencia a nos del resto de partidos políticos, del resto de formaciones? Son a defensa de Galiza, por enriba de todo, colocar os problemas galegos na axenda sen ningún tipo de límites, e pois tamén a coherencia como unha formación de esquerdas, unha formación que non anda modificando o seu programa de esquerdas a golpe de sondaxe, o ensino público, a sanidade pública, a vivenda para todos e para todas, as condicións de traballo dignas. Pero iso sendo moi importante, a cuestión de que nunca traizoaremos a Galiza é que nunca votaremos contra os intereses de Ferrol. Nunca. Que isto pode parecer moi fácil de dicir, de todos o van prometer, pero se pensamos, por exemplo, Salvador Fernández Moreda, que foi deputado no Congreso, recoñecía aínda hai poucos meses que el quería presentar iniciativas en defensa do sector naval de Ferrol e que o seu grupo estatal lle dixo que non podía, porque defender o naval de Ferrol podía supor colidir co naval de Cádiz, como sabemos que acontece. Entón, iso acontece non só co PSOE neste caso, acontece a todos os grupos que teñen disciplina estatal, porque teñen que obedecer o que se marque a nivel de Madrid. Nós non temos disciplina de partido, nós temos disciplina de país. Sempre imos votar a favor de Galicia e a favor de Ferrol. Neste caso, non? Hablabas tamén de la política social, tamén de la sanidad, de la educación, del empleo. Vamos a ir desgranando poquito a poco esos ámbitos, porque, bueno, si los sectores de los que hablamos generan empleo, habrá más empleo, pero lógicamente hay más lugares en los que trabajar. El problema quizás está hoy en día en las condiciones de trabajo y también que hay escasez de empleo. ¿Qué políticas tiene pensado aplicarnos candidatura galega en ese aspecto? Sí, o primeiro que temos que reparar é que ás veces falanos como se fose un problema de todo o sur de Europa ou un problema xeral da Península Ibérica ou do Estado español, e resulta que se imos mirar os datos, por exemplo, no Estado español a maioría do emprego que se perdeu desde o ano 2009 até hoxe está vinculado coa burbulla inmobiliaria. En Galiza non. En Galiza a maioría do emprego que se perdeu, tamén houve algún vinculado coa construción, pero a maioría do emprego está vinculado co naval, coa industria, coa pesca e coa agro. Está vinculado con sectores productivos que se ven mermados por decisións políticas do Estado. Non por razóns obxectivas do mercado. É o Estado que di, por aquí non podes producir, por aquí non podes producir, por aquí non podes producir. Entón, se simplemente levantan o veto, a cuestión muda. Que propomos desde a nosa candidatura galega? Políticas de promoción dos nosos sectores productivos en primeiro lugar, que onde temos capacidade, onde somos competitivos e competitivas, que non se nos impida, que poidamos crear esa riqueza. Despois, que haxa unha liña expansiva de creación de emprego público por parte dos gobernos, que se contrate profesorado, médicos e médicas, asistentes e asistentas sociais. Pensemos que en Galiza, nestes últimos anos, perdemos 3.000 empregos de profesores e profesoras por decisión do Partido Popular. Só en Galiza. Menos 3.000 profesores que fan falta, que son necesarios para termos un ensino de calidade. Ese diñeiro existe. Mesmo, por exemplo, se se perseguise a fraude fiscal, como din as técnicas de Facenda, teríamos 10.000 millóns de euros máis nas arcas públicas, porque resulta que no Estado español é un dos lugares da Unión Europea onde menos se persegue a fraude fiscal, segundo recoñecen as propias técnicas e os propios técnicos de Facenda. Entón, son medidas, como vemos, que é unha cuestión de decisión política leválas a cabo. Nós imos colocalas en riba da mesa e traballaremos a xuntar forzas para
para que se leven a cabo. Hai moitísimas máis que podría indicar, mas estas son algunhas que podemos entender como claves para mudar a situación como que se dá a volta a un calcetín. Bueno, e en materia de educación? En materia de educación, garantir unha maior dotación dos nosos centros de ensino, porque non pode ser a precariedade que hai no ensino público en moitas ocasións, mesmo en cuestións básicas, non, para poder impartir as aulas, porque hai unha precarización nese sentido. Eu podo dicirlo en primeira persoa, porque son profesor de instituto e vexo ese problema. Garantir tamén bolsas para os estudantes e para as estudantes. É necesario que se xestionen ademais desde Galiza para ter en conta as nosas peculiaridades, por exemplo, a dispersión poboacional, o que fai que poida haber maiores custos na hora de poder cursar a correspondente etapa educativa. E ten que haber bolsas para todos e para todas. Eu tamén podo dicir que o necesiten como profesor, que sei moitos casos de boas estudantes con necesidades económicas e que non poden continuar porque saben que non van ter unha bolsa suficiente para poder continuar a estudar. Eu iso sei, realmente foron situacións como esas tamén as que me levaron a activarme en política. Teño que recoñecelo porque é así, porque te sentes impotente como profesor, non? Porque ves que é moi injusto de xente que podría avanzar e non pode por unha razón puramente económica, non? Económica é unha decisión de novo do goberno español, unha decisión política tamén, porque se perseguisen a fraude, habería moitísimo diñeiro, deses 10.000 millóns de euros anuais para as arcas públicas, que poderían supor, efectivamente, poder dotar mellor de bolsas de axuda ao estudo, contratación de profesorado. Pensemos que a cantidade de 10.000 millóns de euros é superior ao orzamento da Xunta para todo un ano. Estamos falando de moito diñeiro. O que acontece é que estamos cunha taxa de fraude que é 10 puntos superior á da media da Unión Europea. Y en cuanto a la sanidad, también preocupa y mucho, sobre todo en Galicia también, ¿no? Y hablamos de una población también cada vez más envejecida, que de eso también tocaremos el tema, que eso preocupa bastante, pero en la sanidad se habla que si privatizar algunos sectores, que si copago sí, copago no se apuesta por una sanidad pública, ¿no? Con toda a firmeza, por unha sanidade pública para que todas as persoas teñan acceso sanitario, que se elimine o que eles chaman copago ou copagamento, pero que en realidade non é de copagamento. Copagar xa estamos copagando a sanidade, o que é repagar a sanidade. Desde logo, por exemplo, no caso dos pensionistas que teñan que pagar unha parte da medicación, ou este cheque bebé que agora nos presentan como se fose unha grande maravilla e resulta que parece máis ben a canastilla da beneficencia, de 100 euros ao mes, os que nazan a partir do 1 de xaneiro. Quen naza o 31 de decembro, non se sabe por que razón, non ten dereito a esa axuda, por exemplo. Mas resulta que nese cheque bebé de 100 meses que nos presentan como a panacea, como unha grande solución para todos os males, tamén está incluído o pagamento de medicamentos e de vacinas. Perdón? Medicamentos e vacinas para meniños que teñen que pagar as familias. Por qué? O lógico non é que esas menciñas, esas vacinas que son necesarias, que estean dentro do sistema público de sanidade e garantidas para toda a poboación. Nos exiximos unha sanidade de calidade, sen repagamentos, e que se dote tamén do persoal necesario e que se escoite o persoal sanitario a hora de xestionar os centros que teñen que ser públicos. Xa estamos vendo con determinados exemplos, como o Hospital de Vigo, ao que nos leva a privatización dos centros. Unha sanidade pública e universal tamén, ou non? É universal para todos e para todas. Entendemos que non ten ningún sentido que, por exemplo, no Estado español houvese persoas que morresen por tuberculose, como aconteceu non hai moito, porque non é unha persoa que non querían atender desde o centro, porque efectivamente a normativa do Estado non o permitía de ninguna maneira. A tuberculose é unha doenza que debería estar erradicada, por exemplo, e non pode ser que no século XXI morra xente por tuberculose por non atendela. Estamos totalmente a favor dunha sanidade pública e universal para todos e para todas. E as políticas de igualdad, entran tamén en sus planes? Para nós é fundamental a igualdade entre mulleres e entre homes, porque hai moita xente que pode escoitarnos e pode pensar, pero que xa se avanzou moitísimo, xa non hai problemas, e aí as cifras tamén cantan. Unha muller galega ten que traballar 80 días máis para cobrar o que gaña un home nun ano. Non é xusto. Son necesarias políticas de igualdade, en primeiro lugar, a nivel salarial. Despois, a nivel de eliminar todo tipo de
de discriminación, de colocación da igualdade tamén no currículo educativo, que tamén houbo retrocesos nese sentido nos últimos tempos. E despois é fundamental, para nós é prioritario, vai ser unha das primeiras medidas que presentemos, a primeira de feito que vai presentar a miña compañeira Carme Adán, cabeza de lista por Pontevedra, é o Estatuto da Vítima de Feminicidio, que é importante cualificalo como feminicidio porque é iso xustamente, matar, agredir a unha muller polo feito de ser muller. E hai que dotar de recursos materiais a loita contra esta lacra, non? Que se garanta realmente unha atención policial especializada as 24 horas do día, non pode ser que haxa simplemente uns tramos horarios, ten que estar continuamente, ten que haber, en fin, o que xa unha propia xuíza especialista en Vigo reclamou tamén hai moi poucas semanas, recordando que non tiña os medios para poder atender a todas as mulleres que estaban chegando a solicitar axuda. Iso non pode ser, non pode ser. A min a verdade, que mesmo me doeu, escoitar como vicepresidente da Xunta, Alfonso Rueda, non só non atendía as demandas desta xuíza, que dicía que eu tiña que dicir en alto por unha vez porque non atendían de outra maneira as súas peticións, e o que fixo foi lanzarlle unha reprimenda. O que tiña que facer o vicepresidente da Xunta é garantir eses medios. É con eses medios como se pode solucionar. Bueno, Carlos, tenemos que finalizar. Me gustaría saber qué mensaje lanzaría a la gente de Ferrolterra para que votasen a nos candidatura galega, pero no sé si queda algún tema en el tintero que le gustaría destacar de alguna línea importante que tiene sobre la mesa, nos, antes de finalizar. Sí, eu, sobre todo, diría que valoren se é necesario ou non que haxa unha forza que presente os problemas de Ferrol, os problemas de Galiza, e que non teña ningún límite a hora de defender os intereses de Ferrol e de Galiza. Porque se non hai unha forza que fale destes problemas, non vai haber ninguén que os trate. E cando Galiza ou Ferrol non teñen voz propia, o que fan outros é falar contra nós, falar contra os nosos intereses. Vímolo, o caso de Ferrol é paradigmático, é un exemplo de libro de como se pode gobernar contra os intereses dos galegos e das galegas, dos ferroláns e das ferrolanas. Iso é así. E a min preocúpame que, ás veces, se fale de problemas xerais e se esqueza que temos nós problemas específicos e que como temos problemas específicos necesitamos solucións específicas. Por concretar só dous. Que alguén nos explique por que un veciño, unha veciña de Ferrol cobra dos salarios máis baixos do Estado español dedicando máis horas de traballo. Estamos a cabeza en horas de traballo efectivas e a cola en salarios. Por que? É máis fea a xente de Ferrol. Por iso non pode cobrar os mesmos salarios. O por que os nosos pensionistas teñen as pensións máis baixas do Estado español, as máis baixas, despois das súas vidas de traballo. Por cierto, o tema das pensiones que tamén nos quedaba aí pendiente, ¿no? En ese sentido, que tiene pensado hacernos por el tema para garantizar esas pensiones? Pois, que se garantan unhas pensións mínimas para así equiparar tamén as pensións dos galegos e as galegas ao nivel do Estado español. As pensións non contributivas deben ser, cando menos, o salario mínimo interprofesional e as contributivas, cando menos, de 900 euros. Porque senón que nos expliquen por que os nosos maiores, as nosas maiores, despois das vidas de traballo que desenvolveron, están cobrando as pensións máis baixas. Non hai ninguna razón, nós exiximos igualdade. E quero subliñalo de novo, a única formación política que fala disto, e que fala non simplemente a nivel xeral de como están as pensións, ou que mesmo din de subir o IPC, porque subir o IPC no caso galego non chega. É necesario garantir unha igualdade. E a única formación que fala de que en Galiza temos ese problema diferente é nos candidatura galega. Eso es un poco lo que pone sobre la mesa también para que la gente vote a nos candidatura galega, pero aquellos que están viendo ahora mismo Televisión de Ferrol, que todavía no tienen claro a quién depositar su voto, ¿por qué debería de ir a nos? Pois porque hai dúas opcións, ou Galiza e Ferrol están presentes e, por tanto, podemos avanzar, por tanto, podemos colocar os problemas en riba da mesa, porque na política pasa como na vida. Dos problemas dos que non se fala é difícil que se solucionen. Entón, é necesario que haxa unha forza que non teña límites a hora de defender Ferrol, a hora de defender Galiza. Nos demostramos xa co BNG que iso se podía facer. Agora, nós, candidatura galega, ten máis formacións políticas apoiando, centos de persoas a nivel individual. E nun contexto no que non vai haber maiorías absolutas, que haxa unha forza que fale por Galiza, que fale por Ferrol, sen limitacións, vai render moitísimo máis. E, ademais, vai ser unha forza que traballe cunha política coherente de esquerdas, de defensa da igualdade para todas as persoas. Por tanto, é necesario que esteamos. Eu animo a todas as persoas que amen Galiza, que amen Ferrol, a que se mobilicen, a que se activen, a que voten o 20 de decembro, pero tamén nos días estes que faltan,
que animen a conxunto da poboación, aos seus amigos, veciños, familiares, etc., a que voten por Nós Candidatura Galega. Bien, pues Carlos Callón, candidato de Nós Candidatura Galega al Congreso de los Diputados, gracias por acompañarnos aquí en Televisión de Ferrol. Muchas gracias. Gracias a vos. Y a ustedes también, gracias como siempre por estar ahí, por acompañarnos una tarde más. Recuerden que pueden ver este y otros programas en nuestra página web tvferrol.es o en nuestro canal La Carta de YouTube o visitando nuestra página de Facebook. Hasta mañana.